Gorilas non é un xogo de mesa, é un xogo de cartas para xogar mentres se escala. Idealmente foi pensado para adestrar no muro de densidade do teu rocódromo, pero podes adaptar a túa parede favorita. Gorilas ten diferentes modalidades de xogo. Unha delas é a líder da manda. Esta é un modo de xogo para 3 ou máis xogadoras. O primeiro que hai que facer antes de empezar a xogar é decidir quen será a gorila comodona, é dicir, a persoa que nesta quenda non vai escalar e vai ir sacando as cartas unha a unha para indicando os movimentos que van ter que facer o resto dos xogadores. A gorila comodona separará do mazo das cartas as cartas de bloque, que son estas, 1, 2, 3 e todo, xa que estas cartas non se usan nesta modalidade. Despois barallará o mazo. E, unha vez que o teña listo e que as xogadoras estean xa na parede, comezará a sacar cartas e indicando os movimentos que van ter que replicar as gorilas na parede, como por exemplo, move man, todas as gorilas van ter que mover unha man. Ou cruza pés, as gorilas teránse que cruzar os pés. Ou pendurado. Neste caso, os gorilas van ter que quedar pendurados das súas mans sen usar os pés. Ou, por exemplo, un último exemplo, bicicleta. Todos os gorilas vanse ter que colocar na postura da bicicleta. O gorila comodón seguirá sacando cartas indicando diferentes movimentos. Os movimentos dos gorilas na parede van depender sempre das cartas que indique o gorila comodón, que non sacará ningunha carta nova hasta que todas as gorilas da parede teñan feito o movimento previo. Este é un xogo de resistencia e habilidade. A gorila que máis aguante na parede sen caer será a gañadora. Queres saber que outras modalidades de xogo ten gorilas? Bota unha ollada aos outros vídeos.